Benvidos a Todo Mal, Summer Edition 2, sin telegaita, cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo carallo arriba. Vou escoitar algo enorme e falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Ai, Dios, que ben estou. Sin o telegaita, que diredes vos, estás ca mesma roupa que o programa anterior. Non é porque estemos gravando despois do anterior programa, non. É por outra movida, que non me funcionou a lavadora. Bueno, en fin, estou usando porque telegaita vese que igual bebeu demasiada cerveza e ten que ir ao baño cada 5 minutos. Entonces agora empezará o programa, pero bueno, vou disfrutar un pouco do silencio. Ai, eu non podía ter un podcast eu sola. Bueno, ás veces é como se estuvera sola, entonces isto é como se estar sola, en verdad. Pero a veces hai unha persona aí que fala moi desagradable e que cheira un pouco regular. Pero bueno, de que falaremos no programa de hoxe? Porque tampouco é que teñamos moito preparado. Bueno, que pode ser calquera cousa. Dios! Non é que empezara o programa, Non é que empezara o programa xa. Bueno, empecé, a ver, ti que lle chamas empezar o programa? Sacar unha teta. Non, ganaría moitos máis cartos se sacara unha teta. Ai, bueno, entonces que, xa estamos grabando? Espera, que está... Estos coitase, que estes micrófonos son buenísimos. Non, fai ruido. No, este micrófono que... Mira, xa fixen, mentre ibas mexar ou cagar, non sei o que fixeras, xa dixen unha cabeceira e rando. Ah, xa empezai? Sí. Así cobro eu ese principio. Moi ben. Donde queira que veñan eses cartos que non existen. Pero así xa arrancamos e xa estamos en outra. Podeme contar a audiencia? Xa estamos no programa. Eu dixen Sí. Bienvenidos e chao. Voy contar, eu sempre digo, un día vas a contar as cousas que contar, pero bueno. Vais eche? Acabar as cousas que contar, pero Sí, por agora sí. ainda vou tendo. Vou contar á audiencia unha cousa que non sospechan e que é maravillosa. Ti, no audiovisual, sale Carla Núñez y di, buenas tardes, hasta aquí todo mal, el programa en el que cajamos en Caldeiros. Sí. Eso no genera derechos de imagen. Ah, vas a Ahora, contar eso. si Carla Núñez di, no son Carla Núñez, son Benedita Puerto Rico, un personaje que teño, y di exactamente lo mismo, pum, dinero. Vou contar a anécdota real. Ah? A anécdota real é que, claro, como empezamos a salir na tele, dixen eu, espera que aquí hai cartos, e podo cobrar dereitos de imagen. Entón chamei a... Que iso non é roubarlle a ninguén, é unha cousa que xa está aí, e que xa é túa, quero dicir, non é que tal. Entón chamei e dixo, ala, mira, estou salindo na tele e tal, pero usted quen é? Eu soy Carla Núñez. E dime, pero... Claro, dixeron, Carla Numo, aí sí que te conocían. Claro. E dime, señorita, usted... escoito teclear. A tipo, estábame buscando. E dime, pero usted que fixo? E dixo, eu que sei, fago programas así de entretenimiento e tal. E dime, pero que personajes fai eu? Como que personajes? Sí, aquí só cobran os personajes que fan... os actores que fan personajes. O sea, se eu lle dixera que ando facendo a Flor Amparo... Claro, eso... Eso cobraba dereitos de imagen. Pero ti... Pero eu... No. Manda collóns, Deixoume atónito. Mira que eu non quero roubarlle a ninguén. Porque estes cartos... No, esos cartos están aí para que nos queiras. Claro, están aí, son dunha agencia, non é de... Xa están aí, están no mundo, rulando. Pois non van para min, porque non fa... Pois de hora en diante vou fazer un personaje, de hora en diante chámame Lolita Flores. Lola, Lolita, Flores, Florecitas. De hora en diante vou ser Lola, Lolita Flores, Florecitas e vou salir así na televisión, e na radio, e no YouTube, e así podo cobrar dereitos de imagen. Facendo exactamente a mesma mierda. Na mesma mierda. Que non me dixeron, usted canta xente a ve, usted é alguén, usted páganlle por eso. Non. Usted fai personajes. Eu, a ver, ás veces fijo cousas. Non nos referimos a eso. Ah, bueno. Entonces igual foi por eso que... Bueno, é igual, xa está. Non sei onde queres ir a parar. Non sei, empezaste ti co tema. Eu xa o contarei e ti dixeches, no, para, que vou contar eu ben.
É que te explicaste lo fatal. Eu expliquei como un dios que é lo que soy. Bueno, queres contar algo? Que me manchei de pasta de dentes pola mañá e tengo que a camiseta manchada. Collín ali o cepillo das uñas, porque en toda a Das garaja uñas? hai un cepillo das uñas. Porque Ah, cando vas á sí. terra quedan Sí, cheias e é despois hai que verdade. dar... E dei, empajolle así unha pasada e sale. No. Ainda queda peor normalmente. Sí. É mellor non facer nada. Bueno, Sempre que tes unha mancha blanca, ven un cuchillo e digo... como dicindoche que é esperma. Claro. Xa. Claro, tío, home, pero non Por ten- si non, porque non se entendera o rugido. Como, vamos a ver, ti non te saliu un caldeiro ao lado da cama para mexer depois. É a final de semana, cando se enche. Botarlle as hortensias e dan un color azul precioso. Home, igual que a borra do café. Claro. Se dá a borra do café non vai dar Boa iso. nome. Iso é vida. Non falaron ainda na gallega, pero espera que se enteren. Bueno, que imos facer hoxe? Hoxe imos falar de Un Caribe Miss Edition. Caribe Miss Edition 2, Dos. verdad? Correcto. Todo mal Caribe Miss Edition. 2, o primeiro xa vai alá. Todo mal Caribe Miss Edition, a mí que estaba parecendo aparecer todo mal borroso. Mira unha cousa. Imos falar de noticias do mes, concretamente dos delincuentes do mes. Do mes. Do mes. Porque nós faltamos aí, estuvemos unha época que non estuvemos pendientes do podcast. Do mes parece un concello de Galicia. Ordes Lalín do mes. Sabes? Verdade que sí. Pois houve unha época aí que, bueno, por lo que sea, non fixemos o podcast, e pasaron cousas, como sempre, cando non estamos pasan cousas. Esta vez non falleceu un papa, Pero- cousa que agradezo. Sí, verdad, pero non te aferres al pasado. Eso era todo mal, isto é todo mal, Caribe Miss Edition. Bueno, pois Caribe Miss Edition van falar dos delincuentes do mes. Delincuentes do mes. Hai 3 medallas. Seleccionei 3 delincuentes do mes que para min son maná. Galicia, por suposto, Galicia Edition. Home, Quero dicir, non imos falar, non, non imos falar de Valladolid. Eso non é edition, Eso é intrínseco. Intrínsequis. É que nós, o todo mal só non pode ser Galicia. Sea edition que sea. Ti desto non sabes nada, No. como costume, claro. Nin como das tablas de multiplicar. A medalla de bronce para o delincuente do mes do todo mal Caribe Miss Edition vai para come setas alucinóxenas e aposta cos amigos que é capaz de roubar a bandeira dun cuartel da Garda Civil. Ostras! Ole! Sí, señor. Levanta aplausos entre la rapazada. Ostras, quero dicir. Ah, sí. Quer dicir? Setas alucinógenas, vale. Que pensabas? Pero eu escoitei setas e dixeron como uns champiñóns e dixen, eu non vou cortar. Vale, alucinógenas. Pero bueno, do que pode facer unha seta alucinóxena que apostes que robes unha bandeira Do má flojo. do má flojo, quero flojo, dicir. sí. E aparte, a noticia non di roubouna, non, di aposta aquí. Hostia, logo ti tienes que estar preso, porque cantas apostas faz no mes? Se me estou apostando no día todo a pacha que... Ti estás a seguir apostando. Que foi o último que apostastes? Que ibas a adelgazar este verán, sí ou non? Sí que é Confiesa. verdade. Confieso. Pero ainda queda moito verán. Cada vez agorda moitísimo, non dou feito a non comer. Eu estou non comendo, bebendo cerveza e xego engordando. E me cago en diola, se non é sólido. Pois para iso, dalle para diante, non? Sí. Claro, ti imagínate, ti pides a Guardia Civil, ti estás apostando como a un loco, xa lle parecía mal, non? Non, pero que dixo que iba a roubar a bandeira do cuartel da Guardia Civil. E Correcto. quería roubar a Roja Igualda. Seguro, non estaría no cuartel da Na Guardia Guardia da Guardia Civil a outra non creo que estea. Non hai outra. No, polo que No. sea. Nin europea tampouco, eles son de ideas, fijas. Non está do Celta, ao mellor. No, Ao mellor, estará do Real Madrid como moito. pois que che parece, Parece, Dices sabes alucinóxenas. que me parece? A mí pareceme un mérito dicir setas alucinóxenas, tal e como son eu, que se me traba a lingua, poder E dicir... tal e como vas. Pero sabes a mí o que me parece desta noticia? Sin estar eu pendiente de nada, pero que esta noticia Sin estar ti pendiente de nada. É unha cosa que se di. Que houve un titular, houve un clic,
y hubo un, si quiere leer esto tiene que estar suscrito a La Voz de Galicia. Y puede ser que una persona no esté suscrita a La Voz de Galicia. Por supuesto, porque é todos os datos que teño sobre a noticia. Tamén che digo, usted me pregunta onde pasou, non lo sé. Sei que pasou en Galicia porque era La Voz de Galicia, non era La Voz de Asturias. Eso está ben. Pero o resto non teño máis Non datos. sabes se roubou a bandeira, ni se o tipo segue vivo, non sabes. Non, porque ahora os periódicos cobran e non vou ser eu quen pague pola información. Como se dixo toda a vida, contra el vicio debe pedir, está la virtud de no dar. A mí gusta moito que poñenche a noticia e entón poñenche. Ti entras nos periódicos agora e dices esta noticia é de suscripción, non sei que, non sei cuánto. Entón poñenche 3 frases e eu leo as 3 frases e depois empeza a poñenche frases como difuminadas. Vais difuminando pouco E eu a pouco. cerro os ollos, aí dale. É como ver un porno no Canal Plus de antaño, sabes, que se vía pisolado. Isto é igual, eu creo que é un pouco máis ainda vexo. Pois sí, pois esta era a medalla de bronce. Que che parece? Creo que está ben dada a medalla. Paréceme maravilloso. Muy bien. Paréceme que a Voz de Galicia ten moi poucas noticias para dar isto como noticia. Un tipo aposta que ao mellor un día vai... Me cago en Dios, la madre. Espero que pasara algo, que tipo chegara polo menos ao cuartelillo. Non sabemos como é de suscripción. Claro. Eu creo que o gallego non necesita roubar. No, No. chegalle como amenazar. No, estás equivocando. O gallego é moi bo pidichón. Pidichón. O gallego se vai ali onde a Guardia Civil e empeza. Dame bandeira. É verdade, conocín xente así. Dame bandeira. Hostia, pero peor, conocín xente que ligou a base desa técnica. En plan, veña, morreamos un pouco. Veña, a ver se morreu na máis, ó. E acabou morreando. Ai, Dios, Hostia, sí, guindei murió. co foco. Acabou morreando fulano. Sí. Déixame levantar un pouco. Pon. Claro que hai unha diferencia exagerada entre ter foco e non ter foco, entonces haberá que terlo. Ti imagínate, estar na gallega e que caia un foco. Non siguen así como si nada, E nós, mira que profesionalidade. Pois eu digo, che, que se o fulano se planta ali no cuartel da Guardia Civil peza. Dame bandeira. Seguro que tendes outra. E eu quería a bandeira, pero se me dera, sabín que máis dá, non importa nada, veña a bandeira. A bandeira. E ese tipo marcha para a casa ca bandeira e cun tricornio e cunha escopeta se fai falta. Contache unha anécdota. Houve un programa de televisión. No de Buena Fuente, cando hai unha anécdota, din vivédota. É verdade. Nós temos que buscarlle un nombre. Por exemplo, as túas anécdotas podemos chamar, que carallo me importará a mí? Moi largo. Queca. Bueno, pois eu teño un queca. Que é que nun programa de televisión quixeron facer como unha broma cunha bandeira dun país. Non me lembro de que país era, creo que era unha bandeira chinesa incluso. Entonces dixeronlle ao fulano de arte, mira, necesitamos unha bandeira chinesa para Que é o facer... fulano de arte? O fulano de arte é un tipo que o de atrezo, que lle chaman os profesionales, que é o que se dedica a facer todo o decorado e a conseguir cousas, eu que sei, vamos facer, imagínate, un sketch dun bar, pois ten que conseguir unha mesa... O que vai ao chino. O que vai ao chino. Vale, que chamalle arte, pensei que era un pintor neoclásico, claro. Entonces, ao tipo este dixeronlle, mira, queremos facer unha broma, non sei que, de algo de, imagínate, de Xapón, non? E colleu o tipo... E en vez de ir, o que diste, ao chino a coller unha bandeira de Xapón para facer a broma, mandoulle unha carta ao consulado de Xapón pedíndolle, por favor, que lle mandasen unha bandeira de Xapón que era para un programa de televisión que iba a facer unha honra ao seu país. Non era unha honra, spoiler. Era unha carallada, unha carallada. E, como acaba isto, que lla mandaron? Ostras. Suerte que non tiñen sintonizada a televisión de Galicia. Se non ahora mesmo hai un conflito diplomático, a mellor. Posiblemente. Pois aí está a miña anécdota. Sigue. Que siga. Xa acabaste de falar. Que non sei de que estamos O falando. segundo posto para o delincuente do mes vai para... Atención. Volve dunha baixa en Lugo e o seu xefe recibe con insultos e cunha patada nos collóns. Non sei que rir. Non sei que rir. Agora, vai a forma
teñen en Lugo de dar os buenos días. Eu, a verdade, eu queixábame de algún jefe que tuven que chegabas á oficina e facíache ti dicías, buenos días, e eles facían coño, pois prefiero o antes que a patada nos collos. Eu non sei que che diga, Patada nos collos, polo menos hai contacto, hai algo de cariño. Como estará o sindicato reunido, o sindicato de esa empresa, en plan, mirade que, señores jefes, que tratas así ao jefe, non, señores jefes, tedes que pagarnos por convenio, eso sería importante, e depois xa, si tal, deixar de darnos patadas nos collóns. Xa o de insultar non vamos a tratalo, porque claro, sendo recíproco, se ti me insultas e me insulto, che, eso está aceptado ahora o resto, quer dizer, non, como estará ese sindicato? Falas moi rápido. Falache moi rápido, eu perdínme. Ou ti falas máis despacio, eu deixo de beber cerveza, pero aquí hai un problema. No, pero é bonito, porque ti volver da túa baixa, recuperado, e de vuelta! É que vai recibir, o sea, eu quero imaginar que aí houve máis que palabras, máis que palabras houve, pero quero dicir que non foi un buenos días, e venga, su normal, patada nos collóns, non. Hola, que tal, bomba! Quero dicir, habría un algo, non ten sentido nenhum, claro. Volvería a molar ter lido a noticia, estaría guapísimo. Pero claro, non pode ser porque non temos unha suscripción. Porque non temos suscripción, quero dicir. Nos quedamos nos dos en un programa de titulares. Eu, se queres busco, queres que busque a noticia? Por suposto que non. Non. A ver, que non importa. Pero está bonito eso de volver da baixa, porque eu entendo ao jefe. É dicir, isto é Galicia. Eu conozco xente que con un brazo na man foi traballar. Pero faltache un brazo, bueno, pero co outro ainda me manejo. É dicir, eso é Galicia. Pero é a conducir tractores, bueno, un trator con a mano non se está a conducir. Ar, carallo. É con 15 ainda quilos tendo as tamén. dúas. Entonces o tipo dixo, colleu a baixa este hijo de puta. Entonces o tipo colleu a baixa e dixo, me cago en Dios, cando veña vais a enterar do que vale un peine. Insultos e patadas nos collóns. Patadas nos collóns. Que quero dicir, xa Que vas podía dar- despedir. Non, podía darles patadas nos collóns sin os insultos. Ai, eu prefiero os insultos. Prefieres os insultos? A patada nos collóns. Uf, Cuidado. tes razón, porque un insulto... Un insulto... Imagínate que che chaman cacafuti. Claro, é que non é bonito. Lambespiñas. Imagínate que Cheo de pus. chegas á empresa, á oficina e che din pelotas. Me cago en Dios. Dá unha patada nos collóns. É un pelotas, é Eu un pelotas estado. non son. Pois este era o segundo posto para o delincuente do mes. Que o delincuente non que é o jefe. Entendemos que sí. E non, a xente que anda collendo baixas. El podcast neoliberal. E anda a xente collendo baixas e jodas empresas. Ibas dicir algo, creo. No. No, Tiña que dicir algo. No, ibas dicirlo. De que? Non sei, ti sabrás, non estoy en tu cabeza. Entonces, como sabes que iba a decir algo? Caribe mis edición. Quería mi edición. Vale, escoita, ahora vai o ouro. O premio, o primeiro premio, o ouro para delincuente do mes vai para un coruñés que é deportado de Eslovaquia por negarse a pagar o autobús. E di, teño prohibida a entrada hasta 2027. Explícoche. Negouse a pagar o autobús. Esta Adelante. noticia pude en Belanteira porque o tipo puxou en Twitter, e Twitter temos todos. Entón, que pasou? O chaval puxo a súa conversación cun colega que lle di, oye, que me acaban de deportar de Eslovaquia. Como? Sí, deportaronme porque non quixen pagar o autobús. Entón, foi a policía e el que fixo? Facer que non entendía. A ver, debe ver a policía en plan, es que a mí, de ti que el, I don't understand. E dixo a policía, don't understand, pues vente para cá. E levárono para a comisaría e dixeronlle, tú no understand, non? Pois son 100 euros. E dixo el, I don't understand, I don't have money. No tengo dinero, non entiendo nada. E dixeronlle, non entiendes nada, non tienes dinero. Pois, ademais dos 100 euros, tens que facer traballos comunitarios. E dixo el, hostia, pois apareceron uns cartos. Entón pagou unha multa de 100 euros e deportaron de Eslovaquia e non pode volver a entrar hasta 2027. A ver,
está dito así moi tal, pero que te deporten de Eslovaquia é como que non che deixen de entrar en Fuenlabrada, é como por de puta madre. Non, é como, hostia, Non che quita moito eso. Claro. Non é que ahora che dixa, non podes ir a Lanzarote, que diste, hostia, ahora que había vuelo directo. Me jode. Pero, claro, de Eslovaquia, en principio... que aparte tes Eslovenia, que é o mismo, que dite, Eslovaquia e Eslovenia, non saben ningún... Ti vas a Eslovaquia ou Eslovenia e dices, ti eres eslovaco ou esloveno? E dixe, pero que sei, eu Soy ciudadano son del mundo. Alfonso. Eu son Alfonso, o que que che diga o que sei. Ahora, vou che dicir unha cousa que non se enteren os portugueses desta noticia. Porque se os de Eslovenia fan que teñes que pagar 100 euros e fagas traballos comunitarios por non pagar o autobús, os portugueses, a todos os gallegos que pasamos a autopista sin pagala, que nos fan? Facernos comer a francesilla dos coñóns e xa o facemos. E é unha penitencia que está moi ben pagada. Ahora, a miña pergunta é, canto vale o autobús en Eslovaquia como para ir preso? Moi poquito, pero Porque- é un castigo. Que Quero che dicir, na miña casa ir hasta Santiago vale un 20. Por un 20 non se move un policía local. E xa non digo un de verdad. Xa non se move nin policía local. Mira que hai aquí un que non quere pagar o autobús. Bueno, pois deixade ir e que cando se vai dá de chuspidille, pero que... Non, porque un tipo non quere pagar o autobús vila policía. E dixo eu, mira, cosa que Amancio anda facendo sempre fins benéficos, que están moi ben feitos e tal, non podía destinar os cartos a este tipo de cousas, en plan, un tipo que é deportado de Eslovaquia, que lle pague multa, joder. Como un... A Macia Ortega fai benéficos, non axuda a xente que non está ben. Coña, non é unha labor social, tamén. A labor social era poñelo a traballar este tipo que non quere pagar o autobús. En Eslovaquia, ademais. Bueno, a ver, vamos a ver, aquí non me seas tal. Quen non subeu a un autobús noutro país, sobre todo, porque cando estamos noutro país somos como... Sabes? E quen non entrou nun metro sin pagar? Quen non subeu nun autobús sin pagar? Quen non fixo as cousas que non hai que facer así? Eu fixo. Eu non fixen absolutamente Porque nada. temos liches da Florida, pero Eu o resto... entro no meu autobús, buenas tardes, paso a tarjeta, séntome no medio para non molestar a ninguén e tripitó. Que é unhas normas e unha educación e un saber estar, que é montar no autobús aí, non understand, I don't understand. Pois eu don't understand tampouco. Ti te decir. Pero Bueno, sinvergüenza. estes son para mí os delincuentes do mes que merecen unha mención especial. A verdade é que son uns delincuentes espectaculares porque ningún fixo nada. Ao que ido a Un falar os aposto. collos. Bueno, sí, pero quer decir, no tempo no que estamos, que delincuente non me sea un que non lle pagar o autobús, chapó. Ai. Sí, señor, moi bons delincuentes. Gracias. Moi bons delincuentes. E agora falando de delincuentes, imos a falar de famosos. Non é máis delincuente que o famoso. Non hai É máis maior delincuencia que vivir sin traballar. Efectivamente. Que pasou? Que Eva Longoria estuvo facendo un documental por España. Eva Longoria, Eva Longoria. do agora, Longoria de toda a vida. De Mujeres Desesperadas, era unha serie así mítica. Mujeres desesperadas. Hai un grupo de WhatsApp, métete. Tendes un grupo. Méteme aí, ó. Méteme aí. Eu non falo. É que che gusta a ti esperar 5 da mañá para Mujeres Desesperadas. Bueno, en fin, a Eva Longoria, Eu non sei quen é Eva Longoria. coño, unha famosa É de onde? de Hollywood. A unha famosa internacional Del mundo, claro. Ostras, me cuadro e todo. Claro, é unha famosa internacional do mundo. Entonces fixo para a BBC, que é un canal super importante, fixo un documental, veu a España e probou así, o sea, que lle pagaron cartos por probar comidas e bebidas de España. Ostras, O que fai teu pai Como? jubilado nunha caravana, pois a ela pagaronlle por eso. moi bien, como despois que eches dos funcionarios, no, porque estos los titiriteros, cuidado. Pois a Longoria veu a Galicia. Eva Longoria estuvo en Galicia. Efectivamente. Moi ben, comprando cuchos como a Superman. Impresionou o Alvariño, A quen no? como a min. Xa temos algo en común. A ti non te impresiona. A mí gustame. A ti ponte a bailar. O Alvariño, o polvo á feira, por suposto, Hombre, a carne e a queimada. ostras. A queimada, non veu de tranqui esa tipa. Fixeronlle a ruta del Guiri. Fixeronlle tamén o que podría ser unha despedida de solteira en Galicia tamén, Sí. en Sanxenxo.
Pois impresionoulle todo eso a Eva Longoria. Bueno, impresionaronlle cousas boas. Por suposto. Impresionoulle o Alvariño. Xa soubo dicir Alvariño mellor que Feijóo. As cousas, al César lo que has de Non te metas con Feijóo. Feijóo non pode dicir ben Alvariño porque perdeu as gafas e non dá lido. Perdeu as gafas. Perdeu as gafas. Foi a Madrid a perder as gafas. Feijóo foi a Madrid a perder as gafas, sí. Que é a miña teoría. Pobre. Que ele non se operou da vista. Ele foi a Madrid, perdeu as gafas, non sabe onde as ten e ora anda ali. Viste as miñas gafas. Alguén me as miñas gafas. Bueno, perdón. Alguén me as miñas gafas. É que hai tanta libertad en Madrid que podes deixar as gafas en calquera Claro, sitio. é o mellor puto Que deixalas. hai que ir a Madrid, home, que non hai máis que dejar a pieza. Claro. É mellor quedar aquí tranquilo. Tranquilo. Bebendo Alvariño como Eva Longoria. O sea que Eva Longoria veu aquí. Zumboulle unha botella ou dúas de Alvariño. Con pulpo a feira. Cun polpo á feira. E Pudo vir a Pascua de Padrón perfectamente. Con Despois- todos estes datos. que vai a carne. Depois mandoulle un chuletón e acabou cunha queimada. Que dixo ela, e hacen un conjuro para espantar la mala suerte. A mí non me está funcionando. Vou ter que tomar máis queimadas. A miña queimada non me espanta a mala suerte. No. Porque eu cada vez que tomo queimada, ven un chaval que me dá moitísima mala suerte e dolores de cabeza. E eso é Os casualidade. dolores da cabeza non son do chaval, son da queimada. No, pero o chaval tamén me dá dolor de cabeza. Entonces, a miña queimada dame mala suerte. Sempre cometo errores ca queimada. Sí? Sí. O único error que se comete ca queimada é non bebela. Ai, amigo, tamén da queimada que sempre que facemos hai un que di xa está! Claro, porque pois, se queima moito perde alcohol, entón é como xa está lista para tomar. Sempre quere beber antes de empezar. Hai xente que a queimada botelle moitísima fruta. Pero iso é un tinto de verano. No, a queimada hai que botarlle fruta. Pero que lle botes? Que fruta lle botes? Que lle botes? Unha macedonia? Que lle Un botes? bazán, por exemplo, laranxa. E depois non tens un amigo que sempre come froita. Claro. O amigo eres ti. No, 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 no. Tía, fruta nin bañada en alcohol. No, non me vale nin así. Nin posta nunha perrecha dunha hembra, non me vale para nada. Ai. Bueno, Eva Longoria, que veu a Galicia, pasou no moi ben. Ti dime que noticias hai no mundo. Unha señora vai a Galicia e pasa ben. BBC, fai un programa, por Dios. Ti imagínate que é como se ora a gallega fai un programa de Pili Pampín en París, e comendo un croissant. Ai, e Pili, hostia, teño unha masa así follada, así que está un croissant. É unha maravilla. Teño un viño, un chardonnay que lle chama... E fan pato a la naranja, que é pato con naranja. Non sei, os nombres son concordantes. Si, a verdade, o titular, Oh, Eva oh. Longoria come ben en Galicia, é como dicir, Víctor Fábregas pasou ben en Ibiza. Parece que vai da man. Si, non? Non sei, eu creo que... Que mis dieces, o sea, que la BBC fale ben de Galicia, eu, a top. A tope, pero como noticia é bastante Como patética. noticia, sí. Como noticia, esta, Chayanne disfruta da gastronomía galega na Coruña. Estou feliz de estar en esta tierra. No planeta ou na Coruña? A que se refiere Chayanne? Porque Chayanne a veces non está nesta terra, está noutra. Chayanne está feliz de estar en esta tierra. En esta tierra nuestra. Moi ben, Chayanne. Chayanne estuvo na Coruña. Estou na Coruña, primeira noticia que tes. A verdad que sí, que se me enterara ainda iba a ver, hombre. A que cantara de torero. A ti tamén che pasa que confundes a Chayanne con David Civera? Ou só me pasa a mí? Só che pasa a ti. Oi, pois eu é É a nai de David Civera que di ojalá foras Chayanne. Pois é unha cousa, hai xente que non distingue o hai con H e sin H. Pois eu non distingo a Chayanne de David Civera. Sin que os distingas, hombre. Te juro que non os distingo, igual que non distingo a Andy Lucas. Te juro que non os distingo. Ostras. Igual que non distingo ao que é o meu mozo do que non é. Non os distingo. Son fallos que teño, sí, pero veñen dadas dunha dislexia moi fuerte que teño eu. Ter dislexia de hombre. De hombres. Non distingues ben aos hombres. Non os distingo. Sin embargo, o blanco e o blanco roto, eso a la primera, pero los hombres... Coita outra noticia de famosos. Salvador Sobral quere ser alcalde dun pobo de Galicia. Ali sempre o pasan ben e comen ben. Di Salvador Sobral. Hombre, pasalo ben para Salvador Sobral debe ser xogar un parchís. Eso para el xa é unha rave. Digo, ostra, gente, como vai? Foi a un concurso de petanca e dixo, wow, tremenda rede.
Salvador Sobral en Portugal chaman o triste. Que en Portugal, cuidado, Pero a mí isto fíxome reflexionar. Que fixo? Fíxome reflexionar, porque sería bonito ter famosos de alcalde. Non? Quero dicir, imagínate, Salvador, cansia que ten, habría que darlle, eu que sei, un concello así, no que ao mellor, porque a Salvador ao mellor dislle, Salvador, alcalde, había que asfaltar eso, el dixe, había. Quer dizer, é un tipo que non lle gustan os problemas, que non lle gusta o movimento. El podría ser, por exemplo, alcalde de Pontecesures. movimiento en Pontecesures non hai. Quero dicir, claro. Entonces, ao mellor, era o alcalde, pali. Non te parece? Sí. Un sitio así tranquilo, máis tranquilo imposible. En Redondela aquí con Matamoros. Por qué? Non fan a festa da coca. Por exemplo. Depois, Chayanne, que ten moito movimento, el, que sabe torear moi ben a xente, claro, como diría a súa canción de torero. Podería ser alcalde, por exemplo, de Rois ou de Santa Comba. Aí hai movimiento. Había aí movimento e hai que saber torear a xente. O alcalde de Lalín, Albert Rivera. Por qué? Porque está no centro. Non? E el decía que ele estaba no centro. Ele está no centro. Él Non se mueve un centímetro. Non se mueve un del centro. Donde quiera que El estea. centro cadra na dereita, pero... Beckham, que por certo, a Beckham agora deronlle o... fixeron no Sir, fixeron no Cabaleiro. Fixeron no SIR. Sir. Parece as siglas dunha prueba médica. Fixeron o SIR agora, dios. Fixeron no Cabaleiro, a David Beckham. E danlle un cabalo. No, ora é Sir David Beckham. Que Sir, eu tamén lle dixía que Sir antes. E a súa señora é Lady Victoria. A mí non me gustaría ser Lady, claro, imagínate, eu líome con David Beckham e de repente ahora son Lady. No. Que imagínate, aparece Che Ábalos, ve que eres Lady. Ti como moito serías Tena Lady. Bueno, David Beckham, que agora é cabaleiro, pois podería ser alcalde da Estrada. Que hai moito cabalo na Estrada. Sí. Cabalos Había máis Emilia García en tempos. Lamine Yamal, esta vai che gustar a ti que sabes de fútbol. A Lamine Yamal agora hai unha polémica porque lle gustan as influencers. Unha influencer gallega, por certo. Entón, como lle gustan as influencers, podría ser alcalde do Grove. Concretamente, do Náutico de San Vicente. Que hai máis influencers, van todos os influencers e os modernos van ali. Entón, Lamine Yamal... E aquí jodeuse nosa cámara, chavales. Vémonos a semana que ven. Chausillis.